Pois sí, é certo que nos quedaron moitas cousas pendentes, demasiadas, moitos proxectos cos que contamos con financiamento, que están perfectamente aprobados e que falta pois a licitación e a execución. Eso, por unha parte, para este mandato ten algo bo, porque a xente vai a ver moitas obras, non foi bo para o ano pasado, pero bueno, a xente confiou en nós, digamos, entendeu pois, o problema administrativo que había e nos deron ese voto de confianza, ahora toca executálas, hai moitas, desde saneamento a obras nas instalacións deportivas, que teñen que salir adiante, parque infantil cuberto, e van a salir adiante nestos primeiros anos. Por lo tanto, ese é unha das cousas pendentes. E despois outras que tiñemos ambicións no primeiro mandato que non fomos capaces de executar, pois toca tamén agora afrontalas. Hai varias, unha nova biblioteca, as naves dos areos, conseguir a súa rehabilitación, hai moitos proxectos pendentes, moitos frontes abertos. Creo que todos os alcaldes e alcaldesas de todas as cores políticas estaríamos de acordo neso. Pasamos dun extremo, creo, onde había unha liberdade e un descontrol, agora é demasiado encorsetado e demasiado lento. Xa a propia lei de contratación é bastante exixente, pero despois permisos de outras administracións que precisamos, de costas, de patrimonio, de Augas de Galicia, a veces si é unha estrada de diputación, da Xunta, e a veces é increíble, non? O tempo que tardas. Eu teño un proxecto de asfaltado da entrada do colexo de O Salustiano Rieiras, que increíbles voltas que dou ese proxecto, os permisos que tivemos que solicitar, que caducaron, que houve que volver a solicitarlos por modificacións do proxecto, bueno, é increíble, non? E a cantidad de millóns de euros que temos, por exemplo, na comarca do Barbanza, entre os 4 concellos da Lousa Norte pendentes de executar a vida económica, a dinamización económica que podía significar, non? Temos que, bueno, é certo que tamén os técnicos van aprendendo e cada vez vai máis rápido, pero hai que pensarse un pouco unha mellora que facilite que a tramitación sexa máis rápida, porque, bueno, en 10 días, xa non penso en 10 días, sabe, se pode ser en 10 meses ou un ano, non, que se execute un proxecto. É o gran reto que temos estes 4 anos, conseguir a ampliación, que non está doado, porque a empresa que fixo a ampliación anterior, pois tamén é propietaria de polígonos que están cerca do noso, e, polo tanto, non ten interés en ampliar o noso, pero que non podemos permitir que non teamos ahora mismo, non temos ningún metro cuadrado, exceptuando as parcelas que son propiedade do Concello, que son as máis pequenas, digamos, que poden venderse, efectivamente, alguna empresa que necesite, pero necesitamos ampliación xa. Entón, os trámites temos que empezalos, e se non é dunha forma, vai ser de outra. Pero non se trata de competir, e, efectivamente, eu creo que ten que haber unha ordenación de territorio a nivel galego, e que non ten que ser cada un mirar únicamente polo seu, pero un concello ten que ter un mínimo de metros. Eso non digo, pois, facer un polígono de 500.000 metros cuadrados ou un millón, como estaba previsto entre a Pobra e Ribeira, que sería bo, pero como mínimo temos que ter metros cuadrados para ofrecer a empresas, incluso xa as do propio polígono, non? Que poden necesitar ampliación e que necesitan, de feito, moitas veces, e que non pode supoñer un problema que unha empresa se plantese marchar a outro lugar porque non teña posibilidad de ampliación no concello. Iso é algo inadmisible. Vamos, eu creo que aquí estaremos máis ou menos todos de acordo, oposición incluída, sociedade en xeral, a entidade de administración a entidade de empresas do polígono, e hai que dar adiante como sexa. Temos previstas accións e reunións e a ver se conseguimos ese apoio das administracións que necesitamos. É certo que somos un concello, o da comarca, eu creo que diríamos máis vinculado co Xacobe, non? A Pobra do Deán non se chama así por casualidade. Hospitaliños, chegamos a ter 3 hospitaliños do Peregrino, parece ser, e o camiño existía, non? Era o porto na Edad Media máis importante da marxe norte e, pois, bueno, daí ven un pouco esa sensibilidade, penso eu, e creo que chegamos un pouco tarde, a verdade, teño que recoñecelo. Creo que esta iniciativa xa se tuvo que tomar antes, bueno, pensando un pouco que, pois, que era a solución en todos lados o camiño, pero que, claro, a verdade é que nos vemos outras comarcas que teñen unha vinculación xacobea moito menos forte e que só teñen desenvolto e nos chegamos un pouco tarde. Pero vamos a intentar compensalo facendo da mellor maneira posible. Estamos agora a Mancomunidade da Lousa Norte e firmamos un convenio coa asociación para, bueno, estas persoas son as que nos poden facer unha proposta de camiño que ten que estar de acordo cas alcaldías, por suposto, e así se está facendo. E vamos, telo preparado o antes posible. Moi poucas plazas hoteleiras ao noso concello e a comarca en xeral. Nos foi falta seguramente unha instalación hoteleira de grandes dimensións. A veces temos o problema de que programamos eventos desde a Mancomunidade
E resulta que, claro, se son masivos, que é o que te interesa para que veña xente ao Concello, resulta que teñen que aloxarse fora de Alusa Norte. Iso é tremendo, non? Estaría ben conseguir unha instalación desas características. E en canto a xente que ven, efectivamente, ven moita xente no verán, ven, a veces a dimensión sempre se mide por exemplo, se utiliza o recibo a cantidad de lixo que se produce para saber un pouco en que se incrementa, pero que na Pobra temos tamén os movimentos de cercanía, de Santiago, das zonas de interior que veñen todos os días e xente que hai que atender e que temos que ter as instalacións perfectamente preparadas para recibirlas. O turismo, tanto hostelería como comercio, creo que nota moito no verán e a famosa desestacionalización que todos queremos non é tan fácil de conseguir. Pero, bueno, tamén traballamos neso. Non quixemos judicializar, pero sí é certo que nos puxemos en contacto coa... Foi prácticamente de todos os medios notamos unha agresión por parte dun en concreto. Non só da Pobra, porque se falaba da Ría de Arousa. Eu recordo aquela frase de xente acostumada a ver delinquir e mirar para outro lado. É alucinante, non? Evidentemente non somos así e somos un concello con unha tasa de delincuencia, menor que a media da provincia, por exemplo, e que temos os nosos problemas, pero nada extraordinario ni nada que poda facerse plantexar a unha persona que quera vir a visitarnos deixar de vir por ese motivo. Foi un feito circunstancial destos que aparecen cada certo tempo en puntos inesperados da xeografía española e nos tocou a nos e a Rianxo e casi lle toca tamén a Boiro, por sorte non foi así, e ao final foi xuzgado en Ribeira, colle un pouco a toda a Arousa Norte, pero foi algo circunstancial que non ten por que repetirse, dentro de que sempre habrá que mellorar en seguridade, pero non é para nada o retrato que fixeron de nos. Por certo, perdón, e aí me gustaría agradecer o respaldo que tivemos de moitos alcaldes e alcaldesas de toda a zona, Cambados, por exemplo, a alcaldesa Chamou, da Illa, por suposto, da Arousa Norte, de Boiro, de Ribeira, de Rianxo, un pouco facendo forza da piña conxuntamente para frenar un pouco esa imaxe que se trataba de dar dos nosos concellos. Foi unha ventaxa. Eu lembro cando se fixo o desdoblamento da vía rápida inicial, a C305 era un caos. De feito, daquela traballaba nun centro de formación para o profesorado e tiña que ir a Santiago a certo tempo e nos demos conta de que foi un acerto. Había que... E creo que ainda había que buscar máis alternativas para apartar o tráfico pesado da C305 que é a que cruza os nosos concellos, sobre todo a Pobra, un concello moi lineal que creceu de cara á costa e vinculado a esa C305, Ribeira e Boiro xa non son tanto, nin Rianxo, polo tanto, a nos, calquera alternativa que signifique eliminar tráfico denso e pesado e que humanice un pouco que é o entorno do casco urbano, pois sería moi, moi necesaria. E, de feito, tamén estamos traballando neso, intentando crear direccións únicas que permitan ampliar as rúas, facer o centro urbano accesible, e eu creo que sería importante, non? Ese comercio que tamén intentamos, loitamos para que mellore, para que crezca, nunha situación que é dificilísima, non? Porque a competencia no comercio é brutal. Para un concello como a Pobra, xa tes dúas vías máis grandes ao lado, tes a Noia, que tamén ten o seu comercio moi importante, tes Santiago, e despois tens internet, como temos todos, polo tanto, é moi complicado. Pero dentro deso, temos que intentar mellorar no posible e nos pensamos que facer o núcleo urbano máis accesible e crear vías rúas onde a xente se poda desplazar cómodamente, facilidade para aparcadoiros, pois que importante. Nas actividades culturais eu creo que demos un paso tremendo, de feito temos un calendario saturado. Xa temos problemas, incluso que as entidades que colaboran con nos, que para nos é importantísimo, fomentamos moitísimo a participación do movimento asociativo, e se chega a ser un problema, porque non atopamos as datas, todo o mundo quer o último sábado antes do Nadal, e entón temos que mediar aí. Temos unha programación cultural amplísima, mantivemos prácticamente toda a que existía, as Xornadas Bañinclán, por suposto, creamos agora o ciclo de Vitoriano García Martí, un escritor que creemos que ten que ser moito máis reconhecido do que a día de hoxe, e, por tanto, temos unha programación amplísima. E o museo, por suposto, central. Temos aí o seu director, Antonio González, que sempre está pedindo máis, e está ben que así sexa. E incluso, agora nos estamos plantexando facer un auditorio noutro lado, que desaparezca o auditorio do museo, e utilizar esa propia sala como de exposición tamén, porque se nos queda xa pequeno. Desde logo, é un museo impresionante. Por exemplo, temos unha técnica contratada que chegou fai pouco,
y pues nos di que está admirada, ¿no?, de todo que, o traballo que se fixo neste museo. Por lo tanto, temos que potenciarlo, ser uns referentes como xa somos no que é a figura de Valle Inclán e que a xente que nos visita poda valorarlo. Moitas cousas que facer no museo, aparte, será que está nun BIC, nun Ben de Interés Cultural, na Torre Bermúdez, que tamén temos que cuidar con mimo e temos aí un proxecto, tengo que decir, con colaboración da Consellería de Cultura, que lle agradecemos moitísimo a Anxo Lorenzo, o secretario xeral, que sempre que pode nos acompaña nos actos que teñen que ver con Valle Inclán e de agradecer que se preocupe tanto por nos. Efectivamente, para nos foi importantísimo, a verdade, poder establecer un pacto de goberno co PSOE. Incrementamos nos tamén un concelleiro, concelleira no que é a corporación. Seguimos sin ter a maioría absoluta, pero somos máis a traballar e o pacto está funcionando de unha maneira increíble, a verdade, con Patricia Lojo. Creo que tamén podo falar en nome dela neste caso. Creo que a satisfacción é mutua. Eu, por exemplo, intento mantela informada de todo o canto facemos. Era tamén unha persoa con pouca experiencia política e eu creo que lle axudo en todo o que é esa. E ela demostrou unha maneira de comportarse moi importante para nos, respetando todo o que nos viñamos facendo, pero tamén, por suposto, querendo innovar e aportar o seu gran área, que é importantísimo, e creo que, polo tanto, está funcionando o pacto de maravilla. E iso para nos foi importante porque demostrou que o que se decía fai 4 anos non era certo, que cando hai realmente disposición a falar, a pactar, a chegar a acordos, nos o facemos perfectamente.